Bo día. Imos comenzar cos sorteos da fase de ascenso de categoría junior. Comezamos co junior femenino, que xogarán dous grupos de 4 equipos, unha liga e unha volta. Ca única salvedade de que os equipos que participen da mesma delegación non poden estar no mesmo grupo, que neste caso serían Vigo e Coruña. Os equipos clasificados son Perusiñas Cidade de Lugo, CB Allariz, Galogrín Morado, Montajes Casal Pazo Arxil, PBB, Self CBR, Campus Xuncas Cambre e Montrobe. Estos 4 últimos son 2 de Vigo e 2 de Coruña, que serían os que non poden coincidir. Comezamos primeiro sorteando os grupos para cuadrar os equipos e logo sortearemos os números. Metemos o Perusiñas Cidade de Lugo, CB Allariz, Galogrín Morado, Montajes Casal Pazo Arxil, PBB, Self CBR, Campus Xuncas Cambre e Montrobe. Iremos sacando os equipos de xeito alternativo para un grupo e para outro, e os da mesma delegación non poderían ir xuntos. Entón, no grupo A iría CB Allariz, grupo B Galogrín Morado, grupo A Montajes Casal Pazo Arxil, grupo B Campus Xuncas Cambre, grupo A Self CBR, grupo B PBB, grupo A Montrobe e grupo B Perusiñas Cidade de Lugo. Quedarían entón no grupo A Allariz, Montajes Casal Pazo Arxil, Self CBR e Montrobe. E no grupo B Galogrín Morado, Campus Xuncas Cambre, PBB e Perusiñas Cidade de Lugo. Imos agora cos números. Comezamos polo grupo A. Número 1, Self CBR. Número 2, Montrobe. Número 3, Montajes Casal Pazo Arxil. E número 4, CB Allariz. Imos agora co grupo B. O número 1, Galogrín Morado. Número 2, Perusiñas Cidade de Lugo. Número 3, Campus Xuncas Cambre. E número 4, PBB. Con isto quedará rematado o sorteo junior femenino de fase de ascenso.